Ribeira honrará a súa patroa con catro días de festa, celebracións litúrxicas, música, xogos, degustacións gastronómicas e desfile de moda completan unha ampla e variada programación que se estende dende o Benres día 8 de setembro ata o martes 12, en a que se implican o Concello, a Hostalería, a Confraría, o Comercio e a Parroquia. Esta mañá compareceron no consistorio de Ribeira os edís de Cultura, Comercio e Turismo Herminia Pouso e Antonio Freire, acompañados do presidente da Asociación de Empresarios de Ribeira, Antonio Miranda, o representante da hostelería local, Antonio Lijó, o patrón maior de Ribeira José Antonio Pérez e o párroco de Santa Uxía Cesáreo Canaval para dar conta dos detalles destas festas. E que precisamente foi a unión de todos estes sectores a que logrou que Santa Uxía teña as festas que merece, malía deixar de ser festivo local. Collo que unha festa popular tenta un aspecto religioso que ao longo destes últimos anos intentamos pois, promover ao nivel que lle corresponde a unha patrona da cidade. Lamento que, xa digo, despois de moitos esforzos por lograr que fora día festivo, precisamente cando eu cheguei, era día laboral, logramos despois que fora día festivo, agora volvemos a un día laboral. Por iso, a parte da, dos nove días que celebramos tradicionalmente, o que chamamos novenario da patrona, que comezou onte ás oito e media da tarde, e nove da mañan, unha oración en a patrona en favor da comunidade cristiá o día 10 que domingo a Eucaristía parroquial das 12 e media, 12 e media atención ás horas porque despois nos programas poñen celebremos a Eucaristía de modo solemne cantará a coral municipal dirigida por, por, maestro, por maestro Paisal en atención ás que o martes pois dado que o día laboral non poidan estar na celebración porque están nas súas ocupacións profesionais, mariñeiras ou, labora, ou industriales ou profesionales. E logo, día 12 de martes, tende, teremos a Eucaristía en no honor da patrona, no día propio da festa, ás 12 da mediodía. Os festesos comezan o Benres e faránse coincidir coa Semana da Moda. Realizarase un desfile para presentar as novas coleccións coa participación de 16 establecementos bueno, des, para a nosa parte, eh, bueno, pois quixemos, eh, facendo coincidir co, coa semana da nosa patrona Santa Uxía, pois eh, quixemos encaixar nesta semana a terceira edición eh, da Semana do Comercio, que se vai a celebrar dentre os días 9 hasta as 6 de, deste de, mes, non? Eh, bueno, isto aproveitamos para presentar, eh, se vai a presentar... Eh, a colección de outono e de inverno a través dunha pasarela que se chama, bueno, que se se fixo a terceira vez, Riviera de Moda que terá lugar na este ano se si o tempo acompanha pois pues, na, na Praça Porta do Sol diante da, da, da Iglesia non? o sábado día 9 é a 6 da tarde na que van a participar das seis establecimentos comerciales de, desta cidade, ¿no? que serán presentados por, por Diana Nogueira, unha coñecida artista presentadora da televisión de Galicia, e animada por a, por a grandísima cantante e amiga Lucía Pérez tamén. No? Todo isto, bueno, pues, temos que recalcar que todo isto podemos levarlo a cabo pues, gracias ao, ao apoio e á gran colaboración do, do Consello. ¿no? Un show cooking de produtos do mar en colaboración coa Consellería do Mar con data por concretar é unha ruta de tapas o sábado con degustacións de peixes variados en locais hostaleiros son parte da oferta que se presenta para estas festas. Forza, e se se quer levantar calquera calquer actividade, como é unha, unha, unha festa, requiere de que nos unamos todos para levantala. E todas estas ideas pois son as que van a, a facer que a festa de Santa Uxía teña o, o, éxito que, que debería ter entre todas estas actividades que facemos entre, entre o Concello, entre os empresarios, entre a cofradía, entre a Iglesia, pois entre todos temos que intentar que fa, facer que esta festa sea máis grande do que é. Dende o Concello de Ribeira agardan que a unión de distintos sectores para realizar esta celebración perdure o próximo ano para darlle maior pulo aos festesos. Non debemos olvidar que son as festas patronales. Eu, dispois de ir aquí a don Cesario, que eu non o sabía que foi el o artífice de que fos fose declarada festivo local durante to, todos estes anos e agora, polas circunstancias que xa todos sabemos el que se marcha ahora pois marchase como volveu esperemos que cambie eso co tempo agradecer a todas as representantes das entidades que colaboran nestas festas a Cofreía de Pescadores, a Asociación de Empresarios a Representante da Hostelería como a Don Cesario porque non deixa de ser unha festa religiosa tamén de aí naceron no xa repito, todos os pobos deben respetar o mellor posible a súa patrona, son as últimas festas de aquí da cidade, inda que inda quedan algunha parroquia A actuación musical de Guadi Galego, Javi Maneiro e Pati Lestan de hits, a banda de música de Boiro, o grupo Arume ou a Real Banda de Gaitas da Deputación de Ourense amenizarán estes días as festas. Que actuacións temos previstas para o día 9? Bueno pues, O día 9 vamos a ter a actuación do Guadi Galego no Malecón, que co seu disco de O Mundo Está Parado, e logo vamos a ter na, na Rúa de Galicia a actuación de Javi Maneiro, o seu grupo que nos vai a presentar pois o, o seu novo disco Furtivos. Esperamos de verdad que isto sea do agrado e que conte con unha afluencia eh, considerable de xente. Facémolo dende logo con esa intención e estamos pois moi, moi contentos e moi satisfeitos de poder contar eh, en estos días pois, que a actuación tamén de un artista de aquí e darlle voz e darlle digamos visualización e a coñecer ese novo disco que está, que está sacando o mercado. Vamos ter tamén, como ben nos decía xa o presidente da Asociación de Empresarios, ese gran desfile de moda para poñer, eh, digamos, visualizar todas esas novas coleccións que vamos ter para a próxima temporada, co cual, bueno, pois pues a todos os que son aficionados e os que non sean tan aficionados, tamén animalos a participar e a que veñan a ver ese desfile. Vamos a ter... Monólogos, monicreques, teatro, hinchables e títeres completarán ampla programación destes de 4 días de festa en Ribeira.